Bueno, escollo o libro de Seike, de Susana Arins, publicado por A Través. É un libro que me gusta moito, é unha autora que me gusta moito, gosto moito do enfoque que ela fai feminista, da historia, non? Poñendo aí pois as mulleres, falando desde o punto de vista das mulleres, non? Da súa familia, e tamén como mestura co tema da memoria. Gosto moito tamén de como está escrito, non? Que non se sabe moi ben clasificar, non? Se son textos breves, pero que levantou un fío conductor, se é poesía, se é narrativa, se é o que fai, pero que queda moi ben. E tamén gosto do plantexamento que fai, que me parece moi valente, de analizar o tema da memoria histórica, falando desas persoas que había nas familias, pois, que existiron, non? Que eran pois, os delatores, os traidores, os asesinos, e como eso afectaba a persoas da súa propia familia e como lle afectaba a persoas tamén de fora. O sea, gosto moito da propia historia, mas tamén do contexto que describe, como o describe,